Bueno, pues creo que anímicamente ben, non? Creo que estamos en bon momento, creo que completamos un bo partido en Móstoles, ainda que é certo que nos quedou aí un pouco ese sinsabor de gañar os 3 puntos por xogar con un máis, non? Pero, bueno, co paso dos días, bueno, nos damos conta que puntuar outra vez fora, non? Xa puntuarmos a anterior salida de 3 en Pontevedra, pois que é importante, non? Sobre todo ahora, bueno, para enfocar esta semana que temos por diante de 3 partidos. Pensamos no primeiro, non? É dicir, aquí o máis importante sempre é o partido que tes por diante, que é a opción que tes de sumar 3 puntos frente a un rival, bueno, que está un punto por encima noso na táboa, non? O sea que de gañar o pasaríamos, ganaríamos o Galaveras particular, bueno, para nós é un partido creo que clave, que é importantísimo, non? A estas alturas de tempada poder pasar a un equipo e gañar o Galaveras particular sería unha moi boa noticia para nós e a partir de aí pensaríamos o siguiente, pero creo que temos que centrarnos única e exclusivamente no Leganés B. Recuperamos a Agulló, non? Que estaba por acumulación de tarxetas, bueno, pola expulsión do día do Compos, entonces non temos máis baixa que a de Lamelas, non? Chapu está aí outra vez aí a puntiño de poder entrar nalgúna, non sei, na lista, pero de momento, bueno, vamos a ser cautos con el, o resto están todos perfectos. Sí, a ver, eu creo que é un reto importante para todos, non? Que hai que asumir, non? Primeiro nós, o plantel e o adestrador, é dicir, é un reto de, bueno, de dar un salto importantísimo na clasificación, repito, contra un rival directo, bueno, de ter a personalidade suficiente, a fame suficiente para ganarlle a ese rival, non? Por iso creo que debemos de enfocalo como que é un partido moi importante. Ti sempre queres recibir equipos complicados cando estás mellor, non? E nós agora estamos en un bon momento, creo que estamos en un bon momento de xogo tamén, pero, bueno, como todos os partidos que estamos vendo en esta liga, moi nivelados, que se vai a decidir por detalles, con un rival enfrente que fai moitas cousas ben e que ti tes que estar a moi bo nivel para gañar. Na primeira volta foi un equipo moi dinámico, de moita calidad, con moita posesión, que quería dominar os partidos. Nesta segunda volta, bueno, un pequeno troco, polo menos en algúns partidos que eu vin, un equipo un pouco máis conservador, non? máis forte a nivel defensivo, bueno, que se está mantendo aí en esa parte media alta da clasificación, pois prácticamente como a nós todo o ano, non? Ou polo menos gran parte do ano. Por un momento pensei que este era un equipo para estar arriba entre os dous primeiros, me gustou moito sobre todo no arranque de Liga, ainda que pois tuvo un momento complicado de resultados, pero bueno, está aí, supoño que pelexando polo playoff hasta o final. Sí, un filial de un equipo de primeira división, non? É un filial con moi bons futbolistas, que ten moi bo trato de balón, que ten unha capacidade física tamén moi grande, é un equipo moi completo, repito, que tes que facer moitas cousas ben para superalos como tuvemos que facelo na primeira volta. Sumar de 3 en 3 agora dá un salto importantísimo na clasificación, no anímico, no momento no que estamos de tempada, é certo. Bueno, os enfrentamentos directos tamén toman, bueno, ese doble valor, non? De xogarte xa un Galaveras pois particular co rival, como foi o pasado domingo en Móstoles. Bueno, son os momentos claves da tempada onde hai que facer ese último esforzo, non? E dar un pasiño máis todos para intentar acabar o máis arriba posible, e se podemos escapar dos postos de descenso canto antes, pois mellor. Houve algún futbolista importante que saleu, pero bueno, tamén chegaron outros. Eu creo que un equipo filial deste nivel ten capacidade suficiente, non? Para manexar unha plantilla ampla, con futbolistas de talento, de bo físico. Creo que sí que mudou algo o equipo, non? Faltame velo un pouco in situ, digamos, pero sí que recordo na primeira volta como un equipo de moi bo trato de balón, moi dominador, que tomaba moitos riscos. Bueno, creo que eso foi cambiando ou foi mudando un pouco durante a tempada, non? Necesitamos que haxa un bo ambiente, estamos nun momento clave, creo, da tempada, non? Para definir realmente que tipo de obxectivo queremos conseguir ou podemos conseguir, non? A cousa é querer e depois é ser capaz, non?
Nós creo que somos capaces de mirar para arriba, pero o momento clave é este, non? Necesitamos que este todo o mundo, bueno, depois dar o mellor de nós, seguir co noso xogo, non? Que a nosa idea é ser capaces de batir a este equipo. Entraríamos de forma matemática, non? Hombre, é unha situación ideal, non? Se te queres poñer en esa situación, bueno, ser capaces de gañar, adiantar a este equipo, meterte entre os 5 primeiros, xogar despois un partido aplazado que temos, bueno, é un escenario que todos temos en mente, pero que para que se dé tense que dar un bo partido o sábado e facer un moi bo traballo o sábado. Como vai a evolución de Lamelas? Bueno, vai máis lenta do previsto, non? Esperábamos que non fora tan longa como está sendo, pero tamén non queremos que haxa unha recaída máis, bueno, pois se temos que ser cautos e que gañe confianza, pois o vamos a facer, non? Esperando, bueno, o tempo que sexa necesario. Non, nadie me asegura que me vai a facer máis falta de cara ao Salamanca, non? Teño que intentar gañar os 3 puntos con aqueles futbolistas que eu penso que mellor poden rendir frente a este rival, e despois, a partir de aí, sí que tens que tomar máis decisións en función de como acabemos, de como estende, o rendimento dese partido, pero para este partido é unha semana normal na que vou a decidir en función solo deste partido e a partir de aí xa veremos. A última pregunta, é un xogador polivalente, pero cal é para ti a primeira posición de Hugo? Creo que é un futbolista que ten moitas cualidades, pero unha moi importante que é polivalente, non? De momento non o coñezo tanto baixo as miñas órdenes como para decidirme se é máis centrocampista ou máis central, non? Creo que fixo 2 bons partidos, cada uno na súa posición, estes 2 últimos, e de eso o que quero é aproveitarme hasta o final de tempada, non? En función de onde o necesite, do que busque de él ou do equipo, do rival, pois utilizar esas boas virtudes que ten él. Non teño ainda unha posición definida para él, que creo que en este momento é boa, ademais.